Continúa a busca do veciño de Boiro desaparecido. Na xornada de hoxe ampliouse a zona de rastrexo ata os acantilados da costa e as inmediacións da vivenda. Por terceira xornada, os corpos de seguridade despregaron o operativo de busca para atopar o veciño de Boiro de 74 anos que desapareceu na noite do luns. Hoxe participaron 5 patrullas de seguridade cidadá, efectivos de protección civil, policía local e o Servizo Cinolóxico da Garda Civil de Busca de Persoas. Ademais da Axencia Galega de Emerxencias, a Xega, que seguía traballando na zona co seu dron, o Grupo Especial de Actividades Subacuáticas e un helicóptero que se incorporou pola tarde. As zonas de traballo están a ser as proximidades onde apareceu o vehículo desaparecido, os acantilados da costa e as inmediacións da súa vivenda. O operativo que se despregou un día máis na parella de Mañóns, en Abanqueiro, estendeuse onte ata a costa de Rianxo, aínda que a busca non deu os seus froitos. O único achado de relevancia ata o momento é a do seu vehículo, que apareceu aparcado coas portas pechadas e os seus zapatos no interior, polo que se sospeita que cambiou de calzado para ir a pescar. A hipótese que gaña forza é que o veciño de Boiro sufrira un accidente durante a súa xornada de pesca nocturna. Ata o momento, o rastrexo da zona non deu novas pistas sobre o paradoiro do veciño de Boiro desaparecido.